Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. E abrimos esta terceira e última parte deste Verán Verán en este náutico de Sanxenxo no que nos atopamos. Antes de nada, como sempre, lembrándoles o noso Facebook. Tomemos a nota, facebook.com/programa Verán Verán. Comezamos esta terceira parte falando dunha festa con moita tradición, con moita historia. Falamos da Ameixa, falamos de Carril, falamos da súa festividade que non se quixo perder o noso compañeiro Jacobo Conde. Hola Silvana, pois falamos dende a cociña da festa da Ameixa que está situada agora mesmo na lonxa, onde levan traballando dende moi cedo para servir milleiros de racións nunha festa xa moi arraigada no calendario gastronómico galego e, por suposto, Verán Verán non ia a perder unha cita como esta. Pasen e vexan. Conteme aquí, que fixeches agora, que fixeches? Aceite, sí. Quentámoslo, botámoslle a cebola, sí. E hai que esperar que se dore un pouquiño. Ajá. E cando estea dorada, sí. botámoslle as ameixas. É así como se fa, non? E así é como se fan. Sí. Dorándose así un pouquiño a cebola, botándolle a ameixa, esperando que abra. E agora a ameixa, fíjate, aquí ten que ferver, unha vez que está... Non ves, mira, aquí agora xa teño que botar a salsa. Alguén que nunca falta a festa da Ameixa é Moisés, traballador da lonxa. Que tal, Moisés? Moi bo día. Hola, buenos días. E como vai a festa este ano? Pues bueno, pues estamos empezando muy bien, la verdad que es esperanzador el día, sí. Hay mucha gente y bueno, parece que esto va a ser un muy buen día, por lo menos eso es lo que se ve ahí fuera. Esto, Moisés, mira que produto máis natural, que produto estupendo, isto non se ve en calquera lonxa, Bueno, es una almeja babosa que ya sabéis en Carril pues tiene otra textura, otro sabor, sí. Que hace que sea diferente a las demás. Sí, señor. Que vexo que xa os platiños da Ameixa xa están fora, Absolutamente acabados. Xa acabadiños todos. Todos. Mala non estaba, polo que vexo. Boas, moi Estaban boas, non? boas. E vamos a brindar por ter esta riqueza e por disfrutar dela. E salud para todos. Sí, señor, aí queda. Moitas gracias. Vivir na Coruña, que bonito é. Andar de parranda e dormir de pé. E dormir de pé, dormir de pé. Vivir na Coruña, que bonito é. Mira, esto xa está vacío. Esto Claro, xa non hai. ese é o problema, que xa non hai. Que xa non hai, non? queda. Ah, pero mira, hai reforzos Bueno, por aí, bueno, pues hai reforzos. Vamos a botar unha man. Diz que hai reforzos. E como están aquí en Carril, saben ben? Está moi boa, está moi Están boa. boas, non? Está moi boa. De onde veñen vostedes? Da Coruña. Da Coruña? Sí. É a primeira vez que veñen aquí a Carril ou non? No, xa viñamos máis días. Máis veces, Sí. xa coñecían a festa de antes. Xa conocíamos como era isto de aquí. E decíanme vostede, cantar non sabe, No. pero comer sí, Comer sí, comer non hai problema.
Pois a verdade, Silvana, que estaban boísimas. Convidamos a todos os telespectadores a que veñan o ano que ven a esta festa da Ameixa para disfrutar do produto estrela da Ría de Arousa. Despedimos programa dende o Carril e voltaremos na seguinte festa. Pois quedamos todos con ese convite, Jacobo Proano, vémonos todos nesa festa de Ameixa en Carril. E nos seguimos agora falando de máis asuntos. Falamos do verán, unha época, como xa facemos referencia moitas veces neste verán, tamén de conciliación. E imos a falar agora dun campamento, do campamento de Bouzas, polo que pasaron ao longo desta época estival, ni máis ni menos que máis de 500 rapaces. Teñen moitísimas actividades para desfrutar ao longo destes meses. E se non, presten moita atención a seguinte reportaxe da nosa compañeira Talia García, de Localia Vigo. Hola amigos de Verán Verán, hoy visitamos uno de los campamentos más solicitados de Vigo, Verán Náutico en Bouzas, que entrelaza actividades acuáticas con otras en tierra firme. Vamos a hablar con los niños a ver cuáles son las que más les gustan a ellos. Cada verano los pequeños y jóvenes vigueses pueden elegir entre los muchos campamentos que se desarrollan en la ciudad. Este año se han ampliado sus plazas. Este año sacamos 32.276 plazas de campamentos y actividades de ocio infantil y juvenil en Vigo. Casi 5.000 más que el año pasado. Pasamos de 27.000 a casi 33.000, 32.500. Y en oferta de plazas para todas las edades, desde 0 hasta 30 años, digámoslo en forma coloquial, y subvencionados en un 65%. Abel Caballero visitaba este miércoles el campamento de verano en Bouzas, que une deportes acuáticos y de tierra y por el que cada verano pasan unos 500 niños con edades entre los 6 y los 17 años. Pero ¿qué es lo que más les atrae a ellos? Para probar unos nuevos deportes, a ver si me gustaban o no, porque yo hago fútbol y tenis y pues me apetecía probar algo nuevo para cambiar de aires. Y pues vine aquí. Me animó mucho el deporte que me atraía de las actividades acuáticas porque fue como probar algo nuevo. Y era todo por probar algo diferente porque normalmente o son de quedarse a dormir o son de hacer manualidades o algún juego. Vine aquí con la esperanza de seguir ahí con los deportes acuáticos, ya que como me gustan mucho y hago piscina durante todo el año. No hago ningún deporte acuático y entonces quería probar y además conocer a más gente. Se desarrollan 4 quincenas donde los niños pueden practicar actividades de todo tipo, desde pádel, surf o vela a otros como el brileo y gincanas temáticas. Entre sus favoritos... Kayak me gustó mucho, pero creo que pádel surf me va a gustar más todavía. Hoy voy a probar el kayak y ya hice pádel surf y windsurf. Y vela, porque me pareció un deporte interesante y complejo. Vela... Me gusta mucho, también me gustan todos. Me gustó mucho kayak por lo que hicimos, pero también hacemos paddle surf. Os shows así que hay también son divertidos. Estábamos jugando brilé antes. Este campamento también permite a los niños y jóvenes desconectar. El uso de móviles u otros aparatos electrónicos no está permitido durante todas las actividades, algo que ellos ven con buenos ojos. Lo del móvil, bueno, lo llevo bastante bien porque normalmente estamos tan pegados al móvil que no disfrutamos con las otras personas. Entonces, al tener restringido eso, pues como que interactúas más con la gente. Sí, no sufro. La tarde ya se utiliza y no pasa nada. Prefiero estar más con la gente que con el móvil, me siento incómodo. Unos campamentos que han ido creciendo pero que siguen manteniendo su esencia. En general las actividades en sí, los deportes son los mismos, creo que no hemos cambiado ninguno. Hemos añadido, pues por ejemplo, un pádel gigante, en el que los niños pueden estar encima y pueden, bueno, no solo estar individualmente, algunos que le tienen a lo mejor un poco más de respeto al agua, pues para que vayan poquito a poco. Los barcos lo mismo, sacar barcos más grandes para que los niños que le tienen un poco de miedo se sientan más seguros, y eso es un poco lo que ha transformado. Pero en sí los deportes son los mismos, hemos intentado mejorarlo todo, por supuesto, para que cada vez les guste más. Visitas a la ría cada día, actividades variadas y mucha diversión en este campamento en Bouzas. Pois moitas gracias Talia García, nosa compañeira de Localia Vigo, por esta reportaxe. Nos abrimos nestes intres a última entrevista neste verán dende este náutico de Sanxenxo, e xa dixemos ao comezo deste programa que o noso grupo desta semana íamolo coñecer máis longo e tendido a súa historia na última entrevista deste verán. Pois ben, chegou ese momento. María Gis, Mila Gis, presidenta e secretaria da Asociación Cultural Soalleira de Dorrón. Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por estar conosco. Xa coñecemos un pouquiño máis sobre a vosa música, pero contanos un pouquiño, cando nace e por que este proxecto? Contádenos.
Pois mira, a asociación como asociación nace no ano 91, pero antes do ano 91 xa funcionaba como actividade extraescolar no Colexio de Dorrón. Despois de 10 anos ou así, un grupo de pais que levaban os nenos a esa actividade decidiron formar a asociación e aí nace a Asociación Cultural Artística de Dorrón. E de onde 91 ata hoxe, bueno, moitos anos pasaron xa, como foi evolucionando esa asociación? Bueno, evolucionou positivamente, tuvo altos e baixos, pero bueno, toda a xente que pasou pola historia desta asociación aportou cousas boas. Houve momentos nos que houve grupo de gaitas ao principio, despois ese grupo de gaitas deixou de funcionar, despois no 2006, creo que foi no 2006, acúñase o nome artístico de Soalleira, aí nacen novos retos, co grupo de pandereteiras, que está funcionando moi ben agora, e tamén estamos, dende o ano pasado, intentando recuperar outra vez o grupo de gaitas, e parece que xa vai consolidándose. Por que Soalleira? Contádeme. Contalle. Nada, Soalleira, as ferreñas da pandereta son soallas, Soalleira é, bueno, pois o amanecer, o sol, entón decidimos, bueno, pois poñerlle Soalleira ao grupo de baile. Relacionando un pouco coa nosa parroquia Dorrón, que é un lugar soleado, e como Soalleira significa lugar soleado, e a súa similitude da palabra coa palabra soalla, que son as soallas da pandereta, tamén chamadas ferreñas, pois gustounos e puxemos de Soalleira. Falamos dese grupo de pandeiretas que xa vai de maravilla, do grupo de gaitas, xa decía, desde que xa casi está, non? Sí, está empezando a facer as súas primeiras actuacións, non temos aínda repertorio para facer grandes actuacións, pero sí que xa se estrearon e con éxito, e ben, os nenos están contentos, e a ver se por fin se consolida, que temos moitas ganas de que se consolide o grupo de gaitas. Como foi medrando esta familia de Soalleira de Dorrón? Imagino que ao principio seríades menos, e agora a familia será moito máis grande, non? Contando un pouquiño, contame. Sí, ao principio, a ver, cando nace a asociación, pois é un grupo pequeniño, pero logo, bueno, consolídase como asociación, empezan a vir máis nenos, ofrécense máis actividades, logo a partir do ano 2006 tamén se organizan outras actividades culturais, exposicións, xornadas culturais, onde facemos o Festival Folclórico, Muiñada, sempre temos así novos retos nos que nos metemos e eso fai medrar a asociación. Bueno, logo tamén os moitos éxitos que teñen as pandereteiras que dende que empezou con este novo profe, que o quero nombrar porque é unha parte importante, que se chama Pedro Brañas e é un profe moi bo e estamos moi contentos con el porque o grupo funciona moi ben dende que el o leva. Cantos membros actualmente componse esta asociación? Cantos sodes? Agora mesmo somos sobre 60, máis ou menos, alrededor de 60. Hai 4 categorías. Cales son esas categorías? Contádeme. Pois mira, os máis pequeniños de 3 a 6, 7 anos, logo de 7 a 10, é un pouco movible, sabes? Dependendo un pouco da situación, de cando empecen os nenos, despois de 10 a 15 e máis de 15, bueno, 18, igual máis de 18, que estamos as mamás. Claro. Nos empezamos no grupo cando naceu, antes de ser asociación, como actividade extraescolar, despois deixamos con 20 anos, cando vamos á universidade. Sí, cando todo o mundo máis ou menos vai deixando, porque os rapaces cando chega a unha edade que van á universidade, que empezan a estudiar fora e tal, soen deixar. E nós, bueno, cando acabamos todo eso, xa tivemos fillos e tal, dixemos, bueno, pois agora vamos a volver. E fixemos o grupo de mamás, que, bueno, todo o mundo xa nos de coña dixemos, bueno, nós somos as maduritas e agora xa nos quedou, somos as maduritas do grupo. Bueno, as maduritas son moi queridas, imagino, non, no grupo? Bueno, sí, a xente, bueno, eu creo que sí, que... Falamos agora da actividade un pouquiño, contademos un pouquiño como está marchando este verán, que actividade tendes, por onde actuades, onde vos imos a poder ver, onde vos podemos seguir a través das redes sociais. Agora xa nos quedan poucas actuacións, o 1 de setembro estamos nas festas de San Roque de Dorrón e o 15 de setembro nas festas de Samieira. Despois temos unha actuación o 23 este venres no Colexio da Once en Pontevedra
E o sábado vamos a actuar aquí en Sanxenxo tamén no programa aquí Galicia, da TVG. E estaredes aquí tamén actuando. Sí, sí. Bueno, tendes unha xenda que nos acabades de decir o que vos queda, pero como queda. foi o de Sí. atrás? Levades a moitas actuacións ás costas? Pois sí, este ano, empezamos en xaneiro coas danzas de reis, que é unha actividade que tamén levamos feito 3 ou 4 anos. Sempre intentamos así facer cousas novas tamén para que os nenos estén contentos e teñan cousas diferentes e estén motivados. Empezamos coas danzas de reis en xaneiro, despois en maio a Festa da Raya, o festival que organizan os gatiños en Portonovo, participamos nas festas da Peregrina en Pontevedra, nas festas patronais de Dorrón, o noso festival folclórico que é en xuño, a nosa muiñada, que tamén é un evento que organizamos para poñer en valor os muiños de Dorrón, o 25 de xullo, así de memoria, xa creo moita que... cousa. Sí. Bueno, falamos agora do novo curso a partir de setembro. Tendes novos retos, imagino que ese grupo de gaita xa está case consolidado, xa é un cumprido, pero como se presenta este novo curso, que estamos aí a volta de esquina de inaugurar? Sí, este ano cambiamos un pouquiño, sempre facemos en setembro, en setembro facemos sempre a nosa xornada cultural, pero este ano fixémola en xuño. Entonces en setembro vamos a dar vacacións. Antes dábamos vacacións en decembro, pero non descansábamos porque estábamos coas panxoliñas e coas danzas de reis. Entonces agora imos cambiar, damos vacacións en setembro e empezamos o novo curso en outubro. Ofertamos baile tradicional, pandeireta, percusión e gaita. O profe de gaita e percusión é Álvaro Carballo, que tamén é un gran profesional. E bueno, aí estamos para todas as idades, para quen se queira anotar. A partir de outubro. Vendo un poquinho a evolución que foi, podemos decir que a xente aposta pola tradición, pero a veces custa convencer os nenos ou son eles mesmos os que demandan, que eles queren aprender o baile galego, ou bailar o baile galego, tocar a gaita, tocar a pandeireta, tocar a percusión nosa. Sí, cando nós temos unha actuación, pois sempre hai nenos, ali na parroquia mesmo, que din, mamá, eu quero ir a baile, eu quero ir a baile, eu quero bailar e quero vestir ese traxe e tal. Entonces, bueno, unha actuación pois sempre abre moitas portas, abre portas, sí. Pois eu quero tocar a pandereta como ese neno, eu quero tocar a gaita e entonces, bueno, aí as actuacións sí que captan alumnado. Os interesados en inscribirse de cara a vindeiro curso, xa nos acabades de dicir que se abren as portas en outubro, pero todos aqueles que deben facer, a onde se teñen que dirixir? Nada, nos ensaiamos na Cultural de Dorrón, na Cultural Municipal, e ensaiamos os xoves, pois calquera xoves pola tarde, a chegarse ali á Cultural, inscribimos, facemos unha ficha de inscripción, e xa o primeiro mes de proba para que vayan probando e tal, é gratuito, e despois, cando queiran, nós estamos abertas a todo o mundo, a todas as idades, nenos, queremos que veñan nenos, sexo masculino. Sexo masculino. Sí. Bueno, pois para todos aqueles que nos estén vendo, por que convidaríades... Chicos maiores tamén. Chicos maiores. Convidaríades e por que, non? A que formasen parte desta asociación cultural. A quen convidaríades e por que? Pois nos convidaríamos a adolescentes, chicos, que temos moi poquiños chicos, porque non sei se está así como os chicos ao fútbol e as chicas ao baile. Empezan cando son pequenos, pero logo cando chegan 9, 10 anos ou tal, dicen, non, nós vamos ao fútbol. Parece que está encontrado o fútbol co baile. E nada, nin por asomo, vamos. Claro, hai tempo para todo, afortunadamente. Sí. Ahora no grupo das maiores só temos un neno, bueno, agora hai 2 máis que fusionamos aí 2 grupos porque foi medrando e tal, e hai 2 nenos máis, na canteira tamén hai nenos, pero bueno, gustaríanos que houvese máis homes no grupo. Bueno, pois con esa demanda nos quedamos. Porque enriquece moito. Con esa demanda imos a realizar o brindis xa para despedir este verán. Moi ben. Imos a despedir xa este verán. Moitísimas grazas a todos vostedes pola súa compañía. Lembre que voltamos a vindir a semana con máis e mellor. Sexan moi felices, desfruten do bo tempo, do sol, coídense moito. Vémonos a vindir a semana que dan agora coas olleiras de Dorrón. Moitísimas grazas e un auténtico placer. A vos. Gracias Chin, a vos. Noso santo Fis do Castro, que lle das os teus remeiros. Augiña da túa forte, sombra dos teus vidueiros.
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. Cando escolles o noso peixe, o noso marisco, moves a nosa xente. Moves os nosos mariñeiros e as nosas mariscadoras. Moves as nosas bateas, as nosas lonxas e os nosos barcos. Moves a nosa industria, a nosa gastronomía e, sobre todo, moves a nosa economía. Cando mercas os nosos peixes e mariscos, moves Galicia. O mar que nos move. Xunta de Galicia.